Pues ahora con nos Fran Quiroga de Montenoso, un asiduo colaborador y colega de las nosas aventuras varias y actividades que vamos haciendo xuntas y van nos presentar Casa do Proletariado. Posfordista. Montenoso, que é un proxecto sobre eventos comunais, como xa sabedes, un grupo de xente un pouco interdisciplinar e para visibilización e reactivación dos comunais. Bueno, me escoitades, non? Ou acerco un poquinho máis? Así? Mellor? Así? Ou subo un pouco? Aquí. Non sei, digo eu, Eu que... Veades vos. Son moi guiadiño. Así? Así está ben. Bueno, pois nada, moitas grazas a todas e a todos. E logo, bueno, sobre todo tamén dar as grazas a toda a xente que está colaborando para que se poda facer un encontro como este, ¿no? Que é a Feira Imaginaria. Entón, eu, aparte de falar da Casa do Proletariado Posfordista, tamén quería comentarvos, bueno, pues, dúas cuestións, ¿no? A maiores. A primeira era tamén relacionada co Montenoso, o proxecto Montenoso naceu tamén nunha feira imaginaria hai 3 anos, non? De alguma maneira tamén estamos de aniversario. Estaba previsto tamén a presencia de Montenoso no encontro este, pero tamén pensamos que tampouco podíamos contar nada novo que non supera desde nós. Entón, bueno, pues ao final decidiuse, bueno, que presentara eu esta parte, este proxecto, e non volver a falar de Montenoso cando a maioría de vos o coñecedes, non? Entón, bueno, así que quería simplemente facer 2 apuntamentos. O primeiro era relacionado coa necesidade de habilitar espazos de encontro como é a Feira Imaginaria, non? No que poder xuntarse diferentes persoas e poder desenvolver de alguma maneira proxectos, e sin asistencia de un lugar de encontro como a Feira Imaginaria, de hai 3 anos sería imposible que o proxecto Montenoso saire adiante, non? Daquela nos hai 3 anos, eu non coñecía tampouco especial, sabía de Alga, pero nunca viñera, e tiña, bueno, pues ganas de traballar co tema dos montes veciñais en Mancomún. Outra compañeira de Barcelona, de Constelaciones, tiñan para desenvolver unha cartografía en HTML5 e o que lle faltaba eran contidos, non? Entón, bueno, a través dese papel de mediación que se desenvolve na feira, xuntáronnos para utilizar esa ferramenta de cartografía cos contidos que nos dábamos, digamos, de alguma maneira, esos contidos, non? Aí nos xuntamos tamén outras 4 persoas máis e empezamos a desenvolver o proxecto. O proxecto do que era inicialmente o que logo saiu, pois viviu moito e
bueno, pois foi camiñando da súa maneira moi diferente ao que se tiña previsto inicialmente, non? Entón, bueno, por eso, de alguma maneira, o que quería era tamén pois dar as grazas a todas as persoas, no, que se encargan de desenvolver encontros como estes, porque son necesarios para que outras moitas non podamos aproveitarnos e xuntarnos e traballar tamén esa idea de proxectos colectivos, non? E sin un espacio como este nunca tería sido posible un impulso dun proxecto como este, que levamos 3 anos. Hai un mes xuntámonos, facemos tamén, como cada un está disperso, pois en Barcelona, outros Vigo, en Santiago, outros Monfero, etc. Nos xuntamos e, bueno, establecimos xa como un plan estratégico de aquí a 2 anos, ata 2017, o sea que o proxecto sigue vivo e sigue en marcha e con moitas iniciativas por diante, ¿no? Tamén un dos encontros, tamén fixéramos aquí unha primeira malla, tamén fora no Alga. Entón, bueno, pois eso, de parte, digamos, de Montenoso, pois eso, volver a incidir nas gracias e pola necesidade de atopar espazos como este nos que se poda desenvolver de alguma maneira como ese pequeno semilleiro de sementes no que empezan a agromar proxectos e que logo non se sabe moi ben cando, pero que hai moitas iniciativas que salen, non? E un caso delas é, por exemplo, o proxecto Montenoso. Nada, contarvos para aqueles un pouco que non o saiban, esta é a web de Montenoso, que digamos a web 2.0 de Montenoso, na que, bueno, pois hai un sistema, mellorouse un pouco o sistema de infografía e de infografía de visualización de datos e de información, e entón, bueno, se pode acceder desde mesmo aquí a, digamos, a 3 patas do proxecto, que sería 3 patas fundamentais, que é a cartografía, a wiki olar, e logo, bueno, pois desde aquí abaixo tedes información sobre as novas, diferentes comunidades, hablar de investigación, que é o espacio de investigación, accións, e diferentes iniciativas que fomos desenvolvendo e que estamos desenvolvendo na actualidade, non? Nada, xa sabedes que o proxecto está aberto para calqueira que queira colaborar e participar, que benvido sexa e nos encantadas de, bueno, pues intentar facer o que se poida. Tampouco hai uns obxectivos salvaxes, non? Facemos o que podemos coas comunidades de montes veciñais en Moncomún, xa que entendemos que é unha realidade moi interesante a que todas podemos aprender, que é a capacidade das comunidades de autoxestionar un ben e ser capaces de generar unha norma, non? Hai todo un know-how e un saber facer do que debemos aprender todas, a que tamén se deben incorporar, bueno, un intercambio de coñecementos, non? Entón, bueno, pois aí reiterar os meus parabéns de Montenoso por un encontro destas características. Logo, despois, a segunda... Nada, a segunda cuestión tamén que vos quería comentar antes de empezar co laboratorio, bueno, coa Casa Proletaria Posfordista. Actualmente eu traballo nesta rede, que é a Rede Revolta de agroecoloxía, unha rede que o seu objetivo epistémico é traballar do pasado ao futuro do medio rural. Está formada por 7 grupos de investigación e na que participan Emilio Carril e Xoan Carlos Carreira, que estiveron o venres aquí presentando a obra O Pequeno e Grande, non? Entón, bueno, entre as diferentes accións que tamén vamos a desenvolver, e quería tamén comunicarlo por se algunha de vos lles apetece participar, vamos a lanzar o luns un open call para un encontro que se chama Rural Imaginado, do presente ao futuro por vir, e de alguma maneira é un chamamento a participación para coñecer experiencias innovadoras ou que nos poidan aportar algo sobre o concepto de, bueno, pues as novas ruralidades, a comunidade, a subxectividade e outras alternativas que se estén desenvolvendo polo rural adiante, non? De alguma maneira tamén o que se busca é que non sexa só un encontro científico e senón que, bueno, pues todas podamos ali expoñer de alguma maneira pues visións que temos sobre o medio rural e que futuro que se está tamén traballando e que está agromando, non? Entón, bueno, pues o luns irá esa convocatoria, animarvos a participar, será en Lalín o encontro, o 14 de novembro, entón, bueno, pues para aqueles e aquelas que queiran participar, xa sabedes. E logo, despois, outra acción tamén que vamos a desenvolver, e esta tamén en colaboración con Montenoso e outros colectivos, se chama Eu Amo Fedellar, e é o intento de inicio, polo menos xuntarse, para empezar a traballar unha comunidade de traballo en torno a maquinaria agrícola en código aberto. Un pouco na línea do proxecto de
Open Source Ecology, no que, bueno, pues un grupo de xente se untouse ali e empezou a generar contidos relacionados cunha wiki, con un blog, con vídeos, para que a xente poda facer tractores, poda facer toda a súa maquinaria, non? Nos creemos, e todos vos tamén, supoño que tamén opinades o mesmo, que aquí hai unha cultura relacionada coa cultura amateur, de a xente que é capaz de facer, e sempre amañaron os tractores nas casas, ou quads, ou a maioría dos amigos, pois, tamén amañaban os seus coches, etc. Entón, hai todo un coñecemento a hora de facer esta maquinaria e creemos que, que o seu sería interesante intentar habilitar de alguma maneira ese espacio no que a xente poida ir compartindo esas formas de facer e que nos axude tamén a a idea que tamén apuntaban Emilio Carril e Calín o venres de que non ten sentido que os tractores, digamos, que tivemos que adaptarnos as nosas necesidades aos tractores que nos vendían, senón teria que ser ao revés, a maquinaria teria que adaptarse ás necesidades concretas e locais que temos. Entón, unha das líneas interesantes sería traballar tamén esta maquinaria en código aberto. Entón, era eso, para comentarvos estas dúas iniciativas que salen tamén da universidade e que buscan tamén animarvos a participar, porque, é verdad que na universidade mellor pode haber certas reticencias tamén a abrir, digamos, a facilitar estas aperturas a outros espacios que generen coñecemento alleos á propia universidade, entón tamén da necesidade de que sexamos tamén partícipes en intentar que esas reticencias non continúen. Entón, con isto vamos un pouco a ver o da Casa do Obreiro Posfordista. Vamos a ver. Entonces, que é isto? Digamos, de alguma maneira, dentro do proxecto de Montenoso temos moitas iniciativas que nos gustaría desenvolver, pero que ao estar limitadas tamén a un obxecto en concreto, como é os montes veciñais en Mancomún, e a unha territorialidade en concreta que Galiza, o país, hai moitas actividades que non se podían desenvolver, porque se escapan destos marcos que nos determinamos e que queremos que sigan sendo estos marcos concretos. Entón, de alguma maneira, como unha especie de spin-off, o que queríamos era sacar outro proxecto ou sacar adiante outro proxecto, ainda que seguramente non todas as persoas de Montenoso colaboren, pero, si algúns de nós. E tamén, de alguma maneira, o que quería eu presentar aquí é como un esbozo de idea, se alguén lle apetece tamén continuar ou colaborar, a ver que pode sair de adiante, e se sale ben e se non sale ben. Un pouco na idea tamén do que fixéramos co daquel que se chamaba Montenosos echando pro común, que ahora quedou Montenoso, sería un pouco esa idea, que logo o proxecto colla vida si quere e se non, aí queda como para dar unha charla e o bonito que queda o título da Casa do Proletariado Posfordista. Entón, un pouco que de onde ven, na década dos 20, Rodchenko desenvolveu esta instalación artística para a Exposición Internacional de Artes Decorativas e Industriales Modernas de París de 1925. O que el buscaba era como ese modelo ideal dese club obreiro no que se falaba ou no que se buscaba que esa cultura, que non fora unha cultura de consumismo, de ocio ou de lecer, sino que fora, digamos, como para elevar ese obreiro nesa línea tamén desa teoría tamén que estaba gromando daquela, dos productivismos, do constructivismo, etc. Entón, era un pouco esa, tiña esquina Lenin e tiña tamén aquí do axedrez, entón, el, digamos, o que desenvolvera Rodchenko daquela era esa especie de prototipo, para que nesa idea dese club obreiro. Posteriormente, xa en 1988 xa existían en toda a Unión Soviética 137.000 clubes obreiros, a maioría dependían de organizacións sindicais e que daban soporte tamén a estas casas del pueblo tamén, que moitos, por exemplo, no meu pobo, en Betanzos, había unha casa del pueblo tamén para sindicatos e partidos socialistas, anarquistas. Vamos a ver, a mí de alguma maneira, tamén para un pouco situar, non me interesa tanto, digamos, en sí o sistema comunista, pero sí que me interesa como de alguma maneira temos que repensar como era ese papel do obreiro daquela, que era un obreiro nunha fábrica, sin control desos medios de produción,
E entón agora nos atopamos tamén noutra situación que está máis que caracterizada por ese modelo posfordista, no que se supera esa visión tanto de fábrica e de cadena de montaxe, no? Daí a idea do fordismo, no? De aquel que o Ford é aquel que montaran e que fixera que se economizaran os prezos dos coches que salían dali, no? Entón estamos superando esa situación e entón agora tamén se fala tamén de semiocapitalismo, de capitalismo cognitivo e como de alguma maneira tamén o capitalismo se mete ata nos nosos mesmos corpos, no? E, bueno, pues tamén asumimos esa precariedade con esa falsa idea de éxito a través do emprendemento, que non é máis que ocultar tamén o noso papel tamén de proletariado na actualidade, no? Sí que é verdad que a cuestión do proletariado pues, pode estar está difusa, ¿no? Nese sentido de que xa non hai esos medios de produción, bueno, pues son tamén de outra maneira, pero é necesario, creo eu, polo menos, ¿no? Repensar, ¿no? Como se pode dar a cuestión, ¿no? do precariado, do que somos os currelas, ¿no? Basicamente tamén, ¿no? Só que sí que no ámbito máis do ámbito cognitivo, ¿no? Entón, bueno, pues aí tamén, posteriormente, Dmitry Vilensky desenvolveu o Club Activist Club a través do colectivo Chodelat, no, que era un pouco tamén repensar, no, esa idea de como sería ese Activist Club nesta actualidade, no? De alguma maneira, bueno, eles o que propoñen ou o que consideran é que non é preciso apropiarse dos medios de produción, sino é necesario tamén crear esos novos medios e propios medios de produción, no? Un pouco vai na línea tamén do que se tamén está traballando tamén no un dos eixes temáticos da propia Feira Imaginaria, que é a línea de novas institucionalidades, no? Da necesidade de crear esas novas institucións que cubran esas necesidades que temos na actualidade, non? Un claro exemplo, por exemplo, para mí, dos exemplos dos que deberíamos de estar máis orgullosos de ter feito nos últimos anos, pois foron as plataformas de antidesahucios, no? Ante a incapacidade do Estado a asumir o papel de control, de axuda, digamos, tamén de manter un mínimo benestar, ten que ser a propia sociedade que se articula e é capaz de impulsar toda esa paralización de desahucios, non? Un aspecto que é brutal e logo despois como foi capaz de ir facendo agenda, non? Bueno, pois de alguma maneira generaron esas outras institucións ou tamén como poden ser tamén o Algalab ou a Casa Colorida ou outros proxectos que están agromando aí o que buscan é, bueno, ante esa ausencia, digamos, de Estado en asumir o seu papel que tiña que ter, bueno, pois como nós temos que ser capaces de ir facendo, non? Entón, bueno, pois de alguma maneira está, digamos, como un pouco ese marco teórico, así a grandes trazos, ¿no? Do que se buscaría con esa casa de proletariado posfordista que ven a reinterpretar aquela casa do proletariado de Rodchenko. Entón, bueno, pois estamos nesta actualidade e entonces como, de alguma maneira, concebimos que eso podería desenvolverse. Bueno, pois creemos que a posibilidade como podería materializarse sería a través dun laboratorio nómada de creación. Creemos, ou, bueno, pensamos que xa existen bastantes espazos, existen espazos culturais, museos, colexios, bibliotecas, centros culturais, centros sociais e que podemos tamén utilizar estes espazos para desenvolver este tipo de accións, non? O carácter nómada tamén se ve reflexado tamén nas novas formas tamén de vida, non? No que hai os maiores desplazamentos, a xente difícil que tamén este como no pasado vivindo nun mesmo espacio e todo isto, non? Entón, bueno, pois por eso tamén un pouco idea e, digamos, apropiarnos destes espacios e poder desenvolver ali esas accións para pensar como podría ser esa casa do proletariado posfordista. E logo despois para, bueno, un pouco, digamos, tamén se basa en varios textos que, por se alguén lle interesa, vamos, un pouco serían o de instituciones de lo común, que de revista Carta, que dita o Reina Sofía, no que fala tamén, escribe o propio director do Reina Sofía e logo os de la Casa Invisible de Málaga e falan destas institucións do común e como hai que replantearse tamén o propio modelo, o propio Estado, como tamén o seu papel pois ten que caer máis seguramente nese papel de mediación que o mellor
que facía no pasado e como esa legitimidade destas institucións tamén queda en entredito e iso vese claramente tamén nas propias universidades cando empezan logo a agromar tamén outros proxectos de generación de coñecemento alleos ao establecido tamén pola propia universidade que tiña ese monopolio, non? Entón, bueno, nesta línea, pois aí é onde teñen que meterse tamén estas institucións culturais ou outras institucións, non? Tamén Marcelo Espósito habla de los novos productivismos, tamén ten moita relación, tamén algo que se comentaba onte, sobre a necesidade de producción, non? E como, bueno, tamén generou ese debate, non? Si debemos de centrarnos nesa parte máis de producción ou o papel, ou o mesmo papel tamén da arte na actualidade, de como ten que ser capaz tamén de dar respostas ás novas necesidades nas que nos atopamos, nas que, bueno, pois hai unha quiebra tamén do propio sistema e hai, bueno, pois como se comentaba, non? Tamén pues, tantos problemas económicos, ¿no? Entonces, digamos, a arte tamén ten que responder a eso, senón, mellor deberíamos preguntarnos para que sirve, ¿no? Sino para unha cuestión estética misma, ¿no? E logo, despois, tamén, bueno, na mesma línea tamén, o da Universidade Nómada, ¿no? Que tamén falaba de prototipos mentales, instituciones monstruo, nesta línea destas instituciones acéfalas ou híbridas, ¿no? Que combinan, bueno, pois un pouco tamén o que fai Algalapa, Casa Colorida e outros moitos casos que seguramente vos coñecedes ou os propios centros sociais que hai por todo o país, non? E por todo o territorio. Entón, bueno, de alguma maneira, como poderíamos configurar este laboratorio nómada? Bueno, pois o que busca é ser un laboratorio, como replicar, se é posible, non? Pois esos espacios experimentales, non? Nos que permitir facer, esa cultura do prototipado. Porque logo de verdad que hai tamén un dos problemas que tamén vai moi relacionado e que tamén, supoño que tamén falarán logo os de Ergosfera, no, da privatización dos espacios. No? Aí hai un problema e un problema que creo que se comparte en multitud de manifestacións ou de momentos sociais, que esa privatización destes espacios e ao problema que supón eso en canto hai unha privatización destes lugares de encontro, no que xa nin sequera nos podemos atopar e encontrarnos e falar e ata tocarnos, no? Porque hai que pagar por eles, no? Pois un claro exemplo é ata os hospitais, non? Os hospitais ni sequera temos sitios onde aparcar porque están privatizados, non? Contaban o caso de aquí do Hospital de Vigo que o que fixeron os que teñen a concesionaria e que os terreos do lado tamén os compraron igualmente para que non se poden ni sequera os veciños facer unha leira para aparcamento, non? Entón, bueno, que é unha tontería, non? Pero ao final, non é unha tontería, absolutamente, non? Pero que ao final non temos nin estes lugares de encontro, non? As propias prazas, que era tamén unha das reivindicacións, non? Como tamén se privatizan para as terrazas, etc., ou para eventos, non? E ni sequera temos para xogar, non? Que tamén era algo, bueno, que apuntarán logo do xogo, como se perde tamén o xogo nos espacios públicos, non? Pero, entón, bueno, pues de alguma maneira tamén é eso, non? A necesidade tamén de volver a recuperar estes espacios e que estos sean lugares tamén de encontro, non? Entón, bueno, un pouco que se quere, con esta casa do proletario posfordista, que se convertería neste laboratorio nómada de creación. E logo así xa para terminar, e tampouco non continuar moito máis, nada, pois un pouco os dispositivos que se centraría, pois serían tamén un pouco os típicos, non? Pois esa formación, encontros, tamén intervencións artísticas e logo incidir tamén no papel da investigación militante, porque, bueno, creo que é tamén esencial, non? Que, digamos, desde estes tipos de espacios, pois tamén se siga generando tamén toda unha produción teórica que axude a que isto, bueno, pues espalla, se poda replicar tamén, no? E ir coñecendo estas novas formas tamén de pensar allas as tradicionais, no? E entón, bueno, pues é basicamente o que a Casa do Proletario Posfordista que se convertiría nese laboratorio nómada de creación. E entón, pues era un pouco esta a idea que quería expoñervos, sin máis. Silvia, tengo una promesa. Vamos una hora.